pasou? O vento inzou a bota de terra, un pasariño posou unha planta. Choveu, nacín eu, que todo o mundo me chama Carballo con botas, porque nunca tido as botas, collemos unha bo, e ahora cando chegue setembro, botámoslle un poquinho de té, pousamos unha veló, e nace un árbol na bota. E eu falo que as árboles, vamos falar así. Hola, Carballo con botas! Hola, Carballo con botas! Bo día, Carballo con botas! Bo día, Carballo con botas! Ben vigoroso, Carballo con botas! Ben vigoroso, Carballo con botas! Hello, Aukin Boots! Hello, Kim Boots! Mira que ben falar de inglés, mellor que en Chantada, Sabedes, porque en Chantada non temos esa. Que podemos salvar o bosque? Sí, cree que son pequenos. Dice que cree que somos pequenos, pero podemos facer un selfie. Sí. Poñemos así. Mira para aquí. Mirad, vedes, estos son o grupo de WhatsApp. Tío Teixo, Pepe Freixo, compañera Vigo. No, esto é un grupo de WhatsApp e este sabes que é unha tontería que me descargaron onte. Sabedes que é isto? Nunca xoguedes a isto, maiores. Isto é o Fortnite, que é unha aplicación. Bueno, nunca, non xogas tú. Tú xa xogas a Fortnite. Amasado, mandar o aire, recoller, sal o oreiro principio, facer así. Todos os días as árboles baten no vosso cora. Están preocupados por culpa da contamina. Collemos a chave que se chama Imagina. Que abre as portas do noso cora. E os regalamos a natureza. Plantando moitas arborí. Non tirando máis li. E o que máis me gusta a min que abrazar as... Ven, niño, ven,